Amigos e amigas, vos sabedes que este ano o Día das Letras Galegas dedícaselle a Ricardo Carballo Calero. Pois ben, nós, en infantil, os profes, acabamos de preparar un conto adaptando o seu texto para que vos, os nenos e as nenas de infantil, podades gozar con el. Esperemos que vos guste. Adiante vídeo! As pitas baixo a choiva. Non, digades o que queirades, os galos non son agora tan fremosos como nos tempos da miña nenez. Os galos que hoxe vexo son brancos, grises. Cando eu era un cativo outros galos nos cantaban, eran unhas aves ergueitas e maxestosas. Así era o galo máis antigo que lembro, reinaba no curro de aquela casa onde pasábamos o vran. O meu pai viña os sábados. Era novo e nos bicaba con ledicia. Merendabamos tostadas de pan con manteiga e zucre. Moito quería eu os animais. No curro pasaba unha grande parte do meu tempo ollando para as galiñas. Botáballes o millo, recollía os ovos que anunciaban co seu alporizado cacarexar. Cada ave tiña un nome posto por min. E eran tan estreitas as relacións antre min e elas que cheguei a coidar que nos comunicabamos co pensamento. Unha ráfaga de vento de zócato conmoveu o ar e a choiva comezou a caer. Era unha choiva de vran, torrencial, esmagadora. Pozas e miúdos regueiros xurdiron antre a lama. Alampou un lóstrego. Aquela serán, detrás dunha fiestra, eu ollaba chover, e de súpeto vin as pitas, malpocadas, coas colas baixas, a chola afundida, a auga escorregaba por riba delas. Non o poiden aturar. Baixei como un lóstrego e abrinlles a porta da casa. Mais as galiñas non se moveron. Chameinas en van. Churras! Churras! E saín ao curro, atafegado, pra adugar a grea a teito. Na casa foi notada a miña maniobra. O meu pai ordeou dende a fiestra a miña retirada. Mais, como ía deixar que a auga apodrecera os ósos dos probes animais? Seguín correndo detrás das pitas como tolo. Entón, a miña avoa saíu con un paraugas e pretendeu recollerme. Eu non a ouvía, nin a vía, sempre a chorar e a correr das cativas aves. Asiña estiveron no curro a miña nai, as criadas, o meu pai, a miña tía, todos os paraugas da casa. Corría eu tras as pitas, corrían os paraugas detrás miña. Convencidos de que non regresaría á casa se as galiñas ficaban fóra, os mores, estendidos en patrullas, dedicáronse a cazar as aves. Pouco a pouco, mentres a choiva poubigaba os paraugas, as galiñas foron sendo postas ao abrigo. Moito nos dou que facer o galo. Por fin, a miña avoa atinxiuno pola cola, mais ao se tirar a il, esvarou e caeu. Ficou a carón do chan con todo o corpo. Perdeu o paraugas, pero non perdeu o galo. Só entón, xa ceibes da choiva os animaliños, acollínme ao teito eu e todos os que interviran na cazata. Malia os paraugas, <laughs> estábamos todos mollados como pitos. Ola, rapaces! Aquí estamos, como as pitas baixo a choiva. Gustouvos o conto? Porque agora vén o máis divertido, o reto do conto. En esta ocasión, vos reto a que cacarexemos todos como as pitas baixo a choiva. Vamos, Xulián. Pero que ben o fas, mira.